Nunha xuntanza de traballo celebrada no Concello analizouse a mellora da organización dos postos do mercado ambulante dos sábados. Unha das primeiras medidas que pretende poñer en marcha o equipo de goberno é un maior control dos espazos de venda, polo que se dará unha licenza impresa a cada un dos vendedores, que deberá estar visible para garantir así que os postos instalados contan con todos os permisos e autorizacións pertinentes, evitando que haxa postos ilegais. Agora que chega a época estival e sobre todo vai haber moitos máis turistas e visitantes, pois se reforce esa presenza policial na zona para evitar roubos, pero tamén para evitar que haxa postos que se instalen de maneira ilegal e que non teñan licenza. Queremos que todos os postos que teña o mercado dos sábados en Ribeira teñan licenza e que cumpran cas normativas hixiénico-sanitarias oportunas. Outro dos asuntos que preocupaba o goberno local era a xestión dos residuos xerados no propio mercado, un problema que estaba a xerar tamén un gran malestar entre a veciñanza. Dende o Concello estábamos recibindo moitas queixas sobre o lixo que se depositaba ao longo de todo o sábado polas rúas da cidade e tamén moitos residuos plásticos que acababan no mar e, por tanto, estaban ocasionando unha contaminación marítima e un prexuízo para os nosos mariñeiros e mariscadores. Esa basura, esos papeles, esas bolsas que no solamente perjudican al medio marino, sino también pues, en la dársena, en la zona de calles adyacentes. No, este gobierno no puede permitir, esta Concejalía de Mercado no puede permitir que eso siga así. Pues intentaremos que cada puesto sea responsable de reciclar, de tener un recipiente para recoger todos los residuos que genera. Para o bo cumprimento destas obrigas, o Concello intensificará tamén os controis no mercadiño por parte da Policía Local.